Hola, moi boas. Estou no Pazo da Cultura de Pontevedra, onde se está celebrando, creo que, a 11ª edición do Culturgal, Culturgal 2018. Vin, pois, no momento xusto, porque, como ben sabedes, por máis que nada, o meu Instagram, o de ben feito, pois estiven en Madrid porque tiven un evento cos moderadores e presidentes e demais de Xiaomi e bueno, pois marchamos, foi o sábado de mañán e cheguei hoxe as 3 aquí a Pontevedra e dixen, non podo non ir ao Culturgal. Entón, pois aquí me tendes. Que quero facer con este vídeo? Pois simplemente non tiven tempo físico esta semana para gravar nin editar. Teño cousas gravadas, teño mil historias, pero non tiven tempo para editar. Entón, fago este pequeno vídeo así a man alzada dende o móvil, subo directamente para poñervos en situación do que hai e do que vai a vir. Falando do tema de Xiaomi de onte, pois contarvos que se aproximan uns cambios enormes en mi community, porévos o tanto, e teño que dar as grazas de novo ao noso compañeiro Alex, que é o que pon as forzas en todo isto, que fai que todo tema de mi community saia adiante, aos moderadores e aos presidentes. Teño que ensinarvos unha cousa. Teño unha xenda que comprei que é de Xiaomi e ten uns mitos. Useina para que me fixesen dedicatorias. Pareceume super, super bonito que cada un que escribise na súa lingua. Teño dedicatorias en catalán, teño dedicatorias en valenciano, en vasco, en castelán, o sea, xa... Que o mío. Quería, xa que estamos con todo este tema, quería, pois, mencionalo. Pois non sei que máis contarvos, a verdade. O próximo vídeo que vos suba, pois posiblemente sexa iso. Sexa o resumo, porque teño todo o material grabado. É precioso, sexa. As oficinas de Xiaomi España están decoradas de Nadal, super bonitas. Estou desexando ensinárvolas, pero non podo ata o martes, porque... Segredo de consumario. Non podo contar nada. Entón, cando pase o martes, xa vos poderei poñer ao tanto de todo. E veredes como mola, non? Así que nada, dende o Pazo da Cultura, ás 8 do día 2, creo que é, despido este vídeo. Espero que, si non viñestes esta edición, que veñades as seguintes, porque a verdade é que é un espazo no que atopar de todo relacionado coa lingua galega. Libros, música, teatro, de todo. Incluso youtubers. A mí quedoume pena, porque se fixe un pequeno encontro algo de búsqueda de youtubers ou así, pois cuiden, a ver... Puiden estar aquí, pero claro, non puiden. Quería, pero non puiden. Entón, pois, animo vos que para as seguintes convocatorias adoita ser os mesmos días cada ano, dende o de venres a domingo, que suele ser o do 31 ou 2, ou 30, non sei se novembro cada 30, si 30 ou 2, e iso sempre aos mesmos días. E veña. Abur!